persoas saiban cales son os seus direitos, desde os nenos ata os vellos. Esa é a miña política. E que cada quen faga o que ten que facer para axudar os demais. E dese xeito, axudarse a si mesmos. E que os rapaces aprendan dos erros do pasado para facer un futuro mellor. Esa é a miña política, non outra. Pero ti sabes que os tempos son malos. Eu diría que son moi bons. Pero dice que hai xente importante que non lle gusta que se fale como andas falando ti por aí adiante. Pois se non lles gusta, peor para eles. As cousas son como son. Non somos casos que os señoritos queren que sexan. Te toca a porta. Tú a ver. Preguntamos se era, né? Onde tes medo? Medo? É porque hai que ter medo. Que mal fixen eu. Non sirve, María, a vida máis xusta do que ti pensas. Oh, boas noites. Boas noites. Boas noites. Boas noites. Boas noites, María. Boas. Pero que vos pasa? Tremedes como dúas varas verdes? Ou alguna desgracia ou que, non? A ver, que ver unha puncarita. Espera. Comando. Conta, que pasou? Mira, decirle gracias pouco, Isto, o mellor gustado de dicir vostede, isto xa é unha tragedia griega. Pero, a verdade non sei ser capaz de contar. Fala-lhe que Henrique, conta ti. Non, señor Antón, conte vostede que ten máis a que para estas cousas, eu non... Veña, coño, falá de calquera dos dous, pero contado axiña. Pero, que foi? Que foi? Pois mira, o Satardiña, cando estábamos na taberna, chegou o conto de que algúns militares se levantaron contra o goberno. E claro, xa todos pensamos de que se ese era certo, o que iba a pasar. Despois, oímos os tiros. E máis tarde se soubemos todo. Don Seguín, o mestre de outra parroquia, a máis o fillo do Casoto, colleron os cans e foron a por este rapaz non que lle mandaron de axudante, sabes, Santiago, o que viña con os mítines, sempre, non? Pois o rapaz arrapouse e apochouse ali naquela illa de millo que hai xunta a iglesia. Pois ali se ibaron os cans e colleron como un coelho. Os gritos oíase de outra banda do río, pero oía. É que cando se fartaron de chupar con ele, remataron un tiro na testa e tiraron un arbado. E ali quedaba, se non é por este, como é este, o muñeiro que foi de saber aconsellar nas últimas pola direita. É o home, se non é por ele, queda tirado, Deus, entre amigos, entre irmáns. Mas aquí toleou o quê? Pero, a ver, Caín matou a ver, señor mestre. Os homes volveronse feras. Eu xa dicía que... E o señor cura ficou que? O señor cura xa sabe como é. El cala e agarra. Fixo-se sordo. Di que todo ha de acabar indo a donde ten que ir, isto. Bodará. Espera, mira, se nós, máis que para contar este limalado, nós que te viñamos a dicir é que te agachas, home. Te agachas, non sepamos. Porque mira, na taberna, moitos nos consideraban meus amigos, estaban a falar que non era mala persona, pero moitas das cousas que están a pasar é polo que andaban dicindo por aí polas aldeas que escapaban por Isanda a xente. E algúns querían vir aquí a arreglar as contas. O que máis falaba era o Pedriño, O rapaz ese non sabe o que lle dá pasantías de bacharelato no verano. Ese, o fillo do taberneiro. Bueno, pois dis que ten unha pistola. Ai, Jesús! Que di? O meu alumno. Pero, se lle preparei o ingreso no instituto, ainda hoxe lle dei clase de matemáticas. Non pode ser. Pois é, señor mestre, pois é. Por favor, homem, agáchese vostede. Esta xente é capaz de facer unha tolería, Eu non teño por que agocharme. Faigues caso, home, faigues caso, pobre Esteno. A ver, os tempos non están para xogar os heróis, señor mestre. Fuxa, xa dispous as cousas xa acaban indo ben. E onde me meto eu? Anduven de pobo en pobo, de aldea en aldea. En todos os sitios atopei pan, lume e agradecemento. Sempre fun que a testa ben ergueita. Por que me teño que agochar? O
Os tempos cambiaron. Fai o que che dimos. Pensa na tua filla. Andou. A cousa parece máis seria do que é, non? Moito máis que vostede pense. E sabedes dun sitio onde poda ir sen que se enteren os outros. Empezo a ter medo, moito medo. Mire, non sabemos, ni non queremos saber, pero polo menos sabe vostede, home, sabe vostede. María, toma, sabe. Vamos, Enrique. María, Vouche preparar unha pouca roupa. E máis vou ver a nena. Vais a poñer mala vista de tanto leres. e que queres que faga? Levo máis de medio ano que mi tino no fallado, agochado como un can. Polo menos podo ler, e mentre non sabe onde estou. Pero que máis desconfiar de que sigas na mesma casa? Mira, ti nunca te fixestes mal a ninguén. Si te presentases como heredido, se cadra non te facían nada. E ti, non tes as mans manchadas de sangue. Tampouco a tiñan os meus compañeiros que quedaron tirados nas cunetas. E máis quedaron. Eu non vin, non dixes como ti. Eu falo polo coín, pero é que eu non sei canto tempo podo aguantar así. Todos me consideran unha viúva ou algo semellante, pero todos se preguntan de quen é o fillo que vou ter. Porque se ti non estás aquí, é que eu sou unha puta. María, non digas esas cosas. Sí, digo, resulta que sou unha puta do home que quero, e non podo dicir que o meu fillo é tan lexítimo como o mismísimo rei de Inglaterra, non. Teño que dicir, como o meu home está fora, é que eu estou preñada do mundo. Iso é o que di a xente. E ti sabes que non acerto, María. Eu sei, pero non abonda. Se eu digo que o fillo vai ser teu, descúbroche. E se non digo, que ganas? Que esperas ti que diga xente? Sempre sabe que ti és unha muller honrada, María. A xente de hoxe nin coñece a ninguén, nin sabe nada. Só sabe o que lle din os que mandan. Logo, estamos apañados. Non temos salida. Ti non sei. Eu, desde logo, como muller, non. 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 Mira, eu quéroche, ti quéresme, imos ter outro filliño xuntos. E para mí iso abonda. Pero ti pensastes algunha vez no teu fillo? Pensastes? Si isto sigo así, e vai ser sempre un fillo de puta. E ti, un cornudo. E ti crees que sea a dereita? No, no. Que Dios me perdoe, pero isto ten que ter arranxo. Non sei como buscarlo, pero ten que ter arranxo, porque eu quero que o meu fillo tamén sexa fillo teu. María, quitaron o dereito a ensinar, a vivir ca familia normalmente. E a ser un home. Como van a quitar o dereito a ser pai? Xa non tes ese dereito, meu home. Xa non tes. Entrégate, entrégate. O tío cura ainda pode facer moito por nós. Entrégate. E non te pido por min, sino polo que vai vir. Boas noites, camarada. Pasaba por aquí entre esos, ¿verdad? Pero ti, Pedrillo, que faz vestido así? Agora son un plecha. É que?
sabemos algo do teu home? Xa me dixeron que estabas en estado. Xa ves, cousas que pasan. Estaba moi soa. Tamén me dixeron que por moito que te aperten, non dis que é o pai. Pedriño, non debes falar así que eres un rapaz, Xa teño 16 anos, non son ningún rapaz. A semana que ven, boa frente, voluntario. Van ver esos roxos que el son eu. Pedriño, marcha para casa. Hai unha hora que vive limpar en casa do pai. Marcha, anda, que estou cansa. Aí quería chegar eu. Non penses que non te ollei como lle facías arroz con meu pai na taberna. É que antes de vir, eu fui mercado vivo. O que me faltaba por ouvir. Por riba de Bandreu, borracha. Anda, para que eres seguiño. Ti nunca bebestes. Ai, agora sí. Outra borracha mentireira. Pedro! Vaya, por fin saiu. Só me faltaba darlle unha mañeira á súa muller. Pedro, Pedriño, por que faz isto? Que mal che fixemos nós. Anda, meu home, anda. Vaite para casa. Quitas a roupa con terrento do povo. O povo. O povo. Eu arrentes do povo. Me pagarei. Estou farto de ouvir falar do povo. Ese pacto de miserentos que o vean como cans polas esquinas e queiman todo o seu paso. Mesmo os santos. Ese é o povo do que tanto nos falaba vostede na escola, meu señor. Pois tome polo seu povo. Pedro, non digas esas cousas, desgraciado. Eu ensineixe o que é a justicia e o mandado. Sempre respetei as ideas de teus pais. E por que faz isto ti ahora? Diante de quen me podes acusar ti, rapaz? E antes xa lle direi despois. Non dirá agora que meu pai tamén lle roubou os veciños. Non digo eso. Pero se ti estudiastes, foi tus cargos desa xente. Non me dé máis leccións. Vostede está acabado como mestre e como home. Vai me pagar todas as orelladas que me deu e os libros que me fixo chupar. Non me entendes, señor? Vostede non é mestre porque non ten escola, nen alumnos nen parrapo de gaitas. Non é mestre. Non é mestre. E tampouco é home. Porque estivo agochado aí, detrás das faldas da súa muller. Non é home. Non é home. E dentro de pouco, tampouco será nada. Tan só unha morea de merda. Pois cando dei un perro, entrarán por esa porta uns homes. E digo homes. E levarán preso. E dentro dos días... Fusilarán na parede do cemiterio. Esta... irá ben con un pouco de aceite de resina. Criminal! Amodiño, que todo vai ser moi legal. Terá un xuízo, meu señor. Acusaráselle de falta de espírito patriótico, de afeuto ao enemigo, de traidor, o sacro oficio desinante, de masón, de separatista e de roxo. A ver que vos depende de tantas acusacións. Ai, Pedriño, por favor. Pedriño, non denuncies o meu home por nai que che pariu. Ele é bo. Non menciones a miña nai, camarada Bandreu. Ela ensinoume a rezar, a distinguir as persoas boas das outras, a respeitar a orde e a autoridade. O que quixo facer de min é revirarme de dentro para fora como un calcetín. E iso non lle perdono. Digas eso, desgraciado. Eu non quixen revirarte de nada. Esa justicia é mandado. Mira como pagas.
Mira, vaite desta casa. Vaite! Ainda non. Vou non acusar diante de Deus e diante de quen manda. E acabouse. Agora son eu que ten a última palabra. Vamos. Hai os dous, desíonllos diante de mí. Diante de mí se non queredes que chame os que están fora. Ai, Pedriño, xa estou, desíonllo, xa estou, que máis tes? O meu home tamén se poñía, pero non pode, leva meses encerrado como un can. Por favor, Pedriño, que máis lle fixemos nós, Pedriño, por favor. Marina, é que xa, que non estás nunha igrexa. Pero, quen te cree que eres ti, moleco do carallo? O rei do mundo? Porque tes detrás de ti duas escopetas ganando cholón. Da gracias aquí eu cortaría as manos antes de pegarle un neno, que si non... E agora vaite desta casa. Vai que con eso de tua nai. E con negocios de teu pai. E caigo os libros, caigo. Porque se nada te serviu, e de nada se van a servir. E se eres tan criminal como serellas, chama os teus e que me prendan. Chama! Mestre! Prendedeo! Que che parece, mamá? Xa sabes o que eu opino diso. A min parecen unhas pinturas sin xeito. Pero non me fagas caso. Xa sabes que eu non digo diso. É arte abstracta, mamá. O xornal da semana pasada dixo que eu pintaba por personalidade. Ti mesmo leches. Si, filla, si. Pero por moito que mire para as túas pinturas, a min segue a parecer uns garabatos. O único que lles vexo de bo é que che pagan por eles. A máis xa sabes que penso, que tes que te dedicar máis a estudiar e a pintar. Que para que ti estés na universidade, teu pai ten que traballar moito, día e noite. Eu tamén axudo. Cando vendes esas cousas. Para esas cousas a papá, gustalle. E máis, el foi como animou a seguir pintando. Se algún día o puderas por nunha boa galería e vender caro, sacaba o andar do medio de tantos números e contabilidades. Era igual que a Tuxiña. El non quitará o veneno do ensino dentro de sí. Mentre non lle devolvan a escola, non estará contento. Eu xa lle digo que lle dé gracias a Dios por salvar o Perexo, porque dispón de estar condenado a morte e perder o filliño, se non fora por teu tío cura que o sacou do paredón, que seguía de nós 12 anos na cadea, que cando saleu tiña o pelo tan branco como ten agora, e a ti atopouche feita unha moza. E pasamos moita fame xuntas, mamá. Eu daquela non me daba conta, pero sabía que as cousas tiñan que ir por outro camiño. Lembraste de cando cheguei chorando a casa porque aquela rapaza da escola non quería xogar comigo por culpa de ser filla do mestre que estaba na cadea? Agora penso e dame ganas de rir do feliz que sou. Pero, mamá, por que falamos sempre do mesmo?
facturas desa droguería non hai que nos poñer mal. Andan tan atafegados co chollo que anda todo remoto. Como é a primeira que se pon no dedo, Toma, bebe. Xa se dicía que aquilo é unha casa de toros. Venden desde bicicletas hasta tisoras. Agora a xente tenche moitos cartos. Con isto da emigración a Venezuela e por aí andan os bolívares a barullo. vos flores e postos cofres. Eso digo eu. Nos falamos daquelas familias as que lle chegan o auxilio. Pero as outras... xa sabedes que o home da Ramona amigouse lá como unha meseta. Iso tamén. Vai, produtos. A vida é así. Non todo vai ser cartos e mercar bicicletas. Se aquí non hai donde gañar un patacón, a xente que salir polo mundo adiante. Sí, a romper a testa, deixar a familia e abandonar a terra. Maldita emigración. Ten razón. E algúns bendísena por os cartos de migración maten desa forma. E aquí non hai traballo. Mira o que tens que andar a facer ti. Escribir números, apuntar facturas, un lote de cousas. O meu caso é distinto. Eu algún día non terei fartura, pero vivirei do meu. Que nací e non te sei facer. Ti non te queixes, que nós temos para exponer e para dar estudios a filla. Ainda contas con que che devolvan a escola? É porque non lle van dar. E nos fixo mal en fe. Alma de dar, xa verás, e non ha de tardar moito tempo. Por 3 veces que a pediches, 3 veces xa dejaron. E seguirán xa dejando. Que non vos dixe é que a volvín a perguir outra vez. Vai alá xa máis dun mes que me tiña que haber chegado a resposta. Pero bueno, outra vez será. Foste espiar a Lucía ao correo? Vou todos os días. Eu hoxe non fun, non tuve tempo. Non esperes cousa millor. Catuxa, ponlle de comer a teu pai, que ali cheo de fame. Oh, espera, muller. Xa acabastes ca pintura. Oh, ai, que cores máis bonitas. Algún día, cando teñas tempo, hasme de facer un retrato. Has de quedar bo. Quedarei como son, ou ainda peor. Non morríades de mí. Catuxa, chaman a porta, vai ver quen é. Enrique, o do correo. Pasa. Boas tardes. Oh, Enrique. Que tal? Pois diga en persona traerlle unha carta ao señor mestre, porque sei que levamos afardando por ela bastante tempo, é do Ministerio de Educación. Enrique, por que chamas así? Por que chamastes mestres? Home, porque para min é o mestre, sempre foi e sempre o será. Gracias, Enrique. Vou mirar o que ia esta carta. Supoño que será como sempre. Non esperes cousa millor. Bueno, eu marcho, Non, Enrique, non, espera. Sempre estuvestes connosco nos momentos máis... Agarda agora, por favor. Vostede diga. Por fin! Papá, Mestre, que pasou? Pero fala, que pon? Non me deixes así. Por fin! aquí di que pode solicitar a escola, que ten que presentar non sei que papéis, pero que lle dará. Que ben! Que tal que celebrar, enhora boa! Hombre, a ver, eu estaba seguro, tiña razón o non, A ver, a xente pode ser mala, pero non poden ser tan bestas como para non lle facer justicia a vostede, Hombre, é que... Vaya. Bueno, xa sei. Hai cousas que non tuveron que ter pasado nunca, home, pero bueno, pero pasaron. Agora ten moito tempo por diante para facer moitas cousas, sabe? Mira, queda aquí ca familia, queda con quen ten que estar, eu vou marchar, e enhorabuena
vou celebrar. E hai algún por aí que se vai enterar cando yo monte. Bueno, enhoraboa, moitas gracias, veña, hasta lo fillo. Logo todo volverá a Xina do que debe estar. E onde non é todo? Andiven de pobo en pobo, de aldea en aldea. En todos os sitios atopei pan, lume e agradecemento. Sempre fun coa testa ben ergueita. Por que me tiño que arroxar agora? Os tempos cambiaron. Fai o que din. Pensa na tua filla. Antón, parece que a cousa é seria, non? Mais do que vostede coida. Podedesme dicir un sitio onde poida ir sin que se enteren os outros? Empezo a ter medo. Moito medo. Non o sabemos, señor mestre, nin queremos saber. Fácese vostede, polo menos. Pero non nos diga nada, é mellor así. Boas noites e moita sorte. Ímonos nós, Enrique. Vou preparar a cena. María, tenemos fortes para comenzar con... Qué regalillo. Que ben seguro, que non vai. Vostede diga isto. Outra folga dos obreiros do metal. Non sei onde imos parar así. Ah, home, bebe a cara. Os produtores, como lle chamades agora, tamén teñen direito a protestar polos abusos do capitalismo. Se non protestan a tempo, mesan por eles e teñen que dicir que cho, que tiño. Na miña mocedade armábase cada unha. Pero claro, os burgueses de agora non está desafeitos. E sentados mal que os probes reclamen o seu. Pero xa vos afaredes, xa. Non quero discutir, Non quero discutir con vostede isto, porque nunca nos poñemos de acordo. Nin nisto, nin ninguna cousa. E sempre me anda a preguntar que lle destes ti a miña filla para casar contigo. Porque mira que son diferentes, E se va enferma. Anda un a morrer e anda de prender. Pero bueno, tampouco me fagan moito caso. Os vellos sempre andamos arrollando tréculas que non teñen moito remedio. Eu teño unha boa posición. Xa sei xa. Demasiado boa, diría eu. Habería que saber a conta de que. Eu teño. Non roubei a ninguén. Pois mira que che costou moito traballo. Pero bueno, eu se non veño a rifar contigo ni con ninguén. E menos contigo que vamos. Xa che coñezo ben. Parece que está a muller, non? Tardan, sí. E Catuxa ben sabe que a miña falta de puntualidade aún me doi. Bueno, tampouco é tan tarde. Bueno, vou facer unha cousa. Vou poñer un abrigo, mentres que ti esperes por eles. Vai, vai. O meu home, Estamos aquí. Está dentro e iba a poñer o abrigo. Ricardinho,
día de hoxe que é tan importante nesta casa. O día 12 xa podía arrebatar unha vez, o día 12. Estou deitadita o día 12. Teu pai... Non tens nin idea. Non tens nin idea do que pasa ao teu arredor. Ás veces non sei se te quero, se me das pena. Na universidade non eras así, pensabas de outra maneira. É sempre cos líos de sempre, non? Sempre andamos a discutir. E ti cos irmãos de sempre. Pois predica, muller, Dios, predica. non quero que bebes, non quero que papas entender as nosas historias. As historias. Teu pai está de boca media, sabe o que non sabe teu pai non sabe nin bueno. Buscástelo a teu pai. Pi, madriña. Podes entrar? Hola, Enrique. Já estou listo. Cando quieras marchamos. Do tempo, hombre. Caigo do tempo que nos vemos por aquí. Hai que vir ver os vellos, sabes, hombre? Vimos todo. Si lle faltan, si lle faltan vostedes, ahora xa son velliños, A ver. Xa vimos o que podemos todo, pero... Claro, é máis que xéramos vir, pero... Vostedes comprenden que os negocios... Os negocios son o demo. Eso, Que tal, mestre? boas tardes. Pois, A ver, papá, Chegou a hora. vou pega a bufanda e a leva sacada. Han de pensar que imos para un enterro. Estás ben? Hai 40 anos que salimos por esa rua. E ti que queres estar? E daquela sí que iba para non terra. O meu, 70 anos. A xubilación é unha vida longa. 70 anos. E que deixo atrás? Un amigo fiel como un cabo. Unha filla que nin siquiera me soupo dar un metín. E un amigo traidor que vemos a dar unha pagada. Unha vida entregada a unha idea. Unha loita continua. Unha mancha de nenos e nenas que hoxe son homens e mulleres porque ti axudastes a celo. Non o vexo tan claro. Non. Tempo que perdi. Canto tempo que perdi. Pero non foi culpa tua, meu amo. Non, xa sei que non. Pero a tua nai nunca lle gustou que fose mestre. Parecíalle pouco. E sigue lle parecendo. Dende hoxe xa pode estar tranquila. Porque deixarei de ser mestre e pasarei a ser un subirán. Un elemento das clases pasivas. Manda caracas para mí esquimos. Os homens de negocio non vos subirades nunca, non, Ricardinho? Nunca sodes pasivos. A vida é unha garallada, Enrique. Quen me iba a dicir a mí que o día de hoxe, o día da miña homenaxe, que o encargado de facelo iba a ser o Pedrinho. Como jaqueñón verdeiro ese. Eu xa estou lista. Vamos. Imos, mullerimos. Non convén facer agarrar as bestas. Vai comenzar o espetáculo. Por eso yo os pido que le escuchéis con devoción en las palabras magistrales que va a pronunciar. Este discurso que vais a oír de boca de vuestro maestro será la última lección de un curso que siempre termina y siempre comienza. Y yo finalizo con las palabras que mejor definen al hombre que hoy homenajeamos. Vale quien sirve. Desde mi humilde escaño de servidor del pueblo, cedo la palabra a vuestro maestro. Mi maestro. Escuchad.
Thank